Somos un grupo de nenas e nenos de cuarto e sétimo do Colexio Público Monte Caxado de As Pontes. O que imos abordar de traballo da expropiación, pois é un problema que afecta moito o noso concello. O noso concello das Pontes está formado por 13 parroquias: Deso, Freixo, San Mamede, Espiñaredo, As Pontes, Vilavella, Seixo, Goente, Ribadeume, A Parral, Bermui, Faeira e Eume. Gran parte de 4 delas, Seixo, Espiñaredo, Vilavella e As Pontes, esta última un pouco menos, hoxe están reducidas a terreos da mina de Endesa. Ou ben como zona de escombreira ou ben como zona mineira de onde se saca o lignito para a central térmica. Isto supuxo no seu día a expropiación forzosa destas terras e con ela a traslado de unhas familias, a maior parte cara ao pobo de As Pontes. Un dos derradeiros lugares a expropiar é Sae Abaixo, pois nas súas terras Endesa vai facer un parque de carbón. A proximidade da mina a este lugar de Sá é palpable, pois dista poucos metros das casas e os veciños teñen que soportar as consecuencias: pó, ruídos, lama, tránsito pesado. Os queremos mostrar con este traballo como dita expropiación ten incidencia en 3 aspectos pouco estudiados ata de agora: no aspecto material, no aspecto cultural e no aspecto humano. No aspecto material supón a desaparición das casas xunto con todas as construcións adxectivas e das terras de labor. Casas que, como nos amosan as imaxes, teñen vestixios da súa importancia noutro tempo. Fiestras co dintel, xambas e soleira labradas en pedra de gra. Dintel de porta cunha cruz tipo orden de Malta labrada. Chemineas típicas da nosa zoa, fornos, portas. E coas casas as construcións adxectivas a elas: cabanas ou alpendres, pozos, hórreos, muíños, muros, valados. Os hórreos deste lugar, concretamente 2, son especiais polas súas características. A sustentación feita a sobor de 4 chantas a xeito de triángulos isósceles, un deles máis anchas e baixas co outro, que as ten máis estreitas e altas. Sobor delas van os tornarratos, formados por 2 chantas horizontais. O tellado a 3 augas con saínte no lado da porta, pero sen varanda ou balaustrada. Debaixo do tellado leva un lugar adicado a curar os queixos, e que, dende fora, só pode apreciarse por uns pequenos buratos que leva, en riba da porta, no saínte do tellado. Estes exemplares non están catalogados no estudio que, sobre os hórreos galegos, fixo don Ignacio Martínez Rodríguez no seu libro El hórreo gallego, pois non pertencen nin os do tipo Vilalba nin os do tipo Cabañas, que clasifica os nosos hórreos. Outro exemplar curioso é este que ten a base de cepa maciza de cachotería de pizarra. Nela leva unha pedra dun muíño ou acea e dentro da cepa ten un pozo. Pola outra banda tamén se aproveitou para facer un lavadeiro. A cámara e o tellado son similares aos anteriores, inda que non son estos os únicos exemplares desta zona, pois son abondosos.
Os pozos tamén son variados, dende o que está feito na base do hórreo, pasando polos máis abondosos na zona, como os feitos independentes e cunha cubrición de tipo cabana pequena, ata outros como o feito na mesma parede da casa. E a mesma variedade e riqueza constructiva atopamos nas cabanas, pontellas, valados, cancelas. No aspecto da cultura popular, moitas veces transmitida a carón do lume, é baseada nas lendas, encantos, refráns, cantigas, adiviñas propias deste lugar, que tamén iránse perdendo co paso do tempo. Se cadra non dun xeito rápido, inda que pouco a pouco esmorecerán na memoria das xentes, como os que nos conta o señor Antonio Alonso, nativo de Sá. Aí arriba no Torreiro había un pozo, que chamaban o Pozo Mouro, e dicían que ali había un canto. E depois unha vez deu máis un aquí, Tuxeiro, un que chama Tuxeiro, que era o Madoni, onde fomos unha vez a meternos por todo un pozo, non sei o que dicía que ali, se meter ali, que se fundía. E non era verdade, que nosotros fomos por os lados, e vamos tentando, e paramos o pozo todo, e non había canto, ni nada. Se lo vía, nosotros lo vimos, e tenéis que, no Monte San Juan, que salía sempre, ao rar o sol, que salía a cantar ali. Era un canto, cantaba ali, unha cousa que me dicían que era un canto. Era un canto, porque eu cargo me foi todo, claro, un canto, pero foi por da mí. Outro exemplo témolo nas festas que neste lugar se celebran, como tamén outros xa desaparecidos pola expropiación. Como e cando celebraban aquí o patrón? O último domingo de agosto. E facías a festa, 2 días, comías e bailabas, facías moi ben. Cal é o patrón de Sá? A Virgen do Pino, o día 11 de setembro. E o máis importante, as costumes tamén se perderán, e con elas as relacións veciñais, os traballos comunais ou axudas dos veciños a outros para labrar estas terras que hoxe, por mor da expropiación, xa non se traballa. A maioría desta xente irá a vivir ao casco urbano ou nos seus arredores, pero xa non será o mesmo. Para onde ten pensado ir a vivir agora? Os Chaos. Para onde ten pensar ir a vivir agora? Agora ten pensado ir vivir ás Pontes. No aspecto humano, que se cadra é o máis importante, primeiramente a incertidume ao futuro, pois, inda que se saiba onde se vai vivir, non imaginan como será a súa vida noutro lugar. A adaptación á nova vivenda, os novos veciños, as novas costumes. Pero antes, eu dixo aquí, pero aquí tiñamos todo, porque mira, aquí viñan 5 panadeiros diarios, 5 panadeiros diarios. Aquí temos coche de liña a todas as horas. Aquí ven o pescado, cando estábamos todos aquí, viña 2 veces a semana. Agora, sei que ven un parede. E ven o da fruta que ven o sabelo 2 veces a semana. Os miércoles pola tarde e os sábados. E aquí tiñámoslo todo. Está mellor que no pueblo, se queres ti, estaba mellor que no pueblo. No pueblo, ali que vas facer? Eu, beber non se pode beber, que non pode beber. Entón, que teño que facer? Eu na casa non me aguanto. Entón, que fai? Eu vou, estou na casa, miro, casi que vou para casa e miro un pouco de televisión ás noites. Pero pola mañá levanto e digo, vou polo pan. Xa para que traga por colher de San José, que así, un día collo barra, outro día as coisas que me gusta a mí. Ela do que quero, do que vejo que está máis blandío, se o bicho ali que teño todo cortado, do que me gusta máis, levo o pan. Pero xa o deixo quedar ali, collo o deixo quedar, escollo e despois deixo quedar. E depois cando viña de volta xa o levo. Levo o pan. E vou para a casa e como. E se que como, se non hai por ali tal ou se chove, igual xa me enfosca ali, botar tarde ali, pois xa non, pero se non fai mal tempo xa non paro. Por unha ira, 2 voltas polo pueblo, un día por Ajo do Moinho, outro día por lado de Chamorcero, outro día aquí pola parte do Bazán, eu ando todo o día. En algúns casos, moi difícil, pois ter que meterse a vivir nun piso supón un trago moi duro para a xente que viviu toda a súa vida nunha vivenda de planta baixa e piso e ca natureza arredor. E botara máis
faz en falta cando se vaya de aquí? Cando nos vayamos aquí, pois falta moito da naturaleza, que vivíamos aquí, todos aquí os veciños, todos xuntos, todo o que nos rodeaba aquí de verde, agora non, agora está todo contaminado. As lembranzas son outro punto a ter en conta, pois, nalgúns casos, son varias xeracións vivindo no mesmo lugar. Como se chama vostede? José, Cantos anos ten? 25. Leva moito tempo vivindo nesta casa? 25 anos. Lembra quen a construíu? Meus avós. Ten algunha lembranza ou recordo feliz que lle acontecera nela? Si, cando casei eu me estive a nena. Cantos son de familia vivindo nesta casa? Pois nesta casa viven 5 personas. Cantos naceron nesta casa? Nesta casa naceron 7. As relacións e afectos veciñais tamén iránse perdendo, pois, inda que se sigan vendo, xa non será xamais do mesmo xeito que agora. E despois, ao cortar a carretera, pois claro, quedamos sin xente. Aquí paraba o coche de línea e todo, e ao cortar a carretera, pois vendemos todo a Endesa, negociamos a Endesa, porque non se facía nada. E entonces acabouse. Isto era o bar de Sada Baixo, da casa de Pancho de Sada Baixo. Era moi conocido porque é o máis vello daqui de Sá. Cantos anos leva vivindo aquí? 40. Poderíanos contar algo sobre a historia desta casa? Pois que foi feita máis ou menos hai 42 ou 43 anos. Voltará vostede cando lle tiren a casa? Hombre, a que vou volver? Disto nada. Pensa vostede que os cartos que lle van dar pola súa casa é a cantidade axeitada? Deso nada, o valoran moi pouco. Pens que todo isto pode ser valorado en cartos? No. Con este traballo o que pretendemos é deixar unha testemunha gráfica do que hoxe é algo que mañá xa só será lembranza.